Ola, boas a todas e a todos en máis un vídeo. Este vai ser un vídeo extraño, un vídeo de reflexión. Pois tiven aí unha pregunta por parte dun colega, seguidor do Facebook tamén, do canal de YouTube e demais. Colocoume unha cuestión referente ao tema da normativización da variante brasileira da nosa lingua. Entón, quería aquí deixar algunhas ideas, algunhas cousas que se me pasan pola cabeza, porque eu aquí, pois, non vou repartir dogma, nin lle vou dicer a ninguén, pois, o que debe ou non debe ser, ou establecer aí teorías que non teñen retorno nen nada. Eu son máis de dar a miña opinión, e nada máis, e cada un que tire as súas conclusións. Ben, primeiramente dicer que eu non son ningún especialista aquí na variedade brasileira, da nosa lingua, obviamente. Pois na Galiza prácticamente non hai estudos de portugués, é dicir, da variedade portuguesa, para cuanto máis da variedade brasileira. Entón, os coñecementos que teño, mormente, son da variedade portuguesa. Aínda que cada día teño un pouco máis de ideas sobre do Brasil, por contacto, basicamente, coa xente do Brasil que está bastante interesada no canal, e andan tamén polas redes sociais, darlles tamén pois un agradecimento, pois se non é a metade do público, prácticamente é a metade do público do Brasil, así que estou realmente agradecido por iso, porque cada día son máis a ver o canal e a interesarse pola variedade galega. Ben, dito isto, para alén das ideas que teño sobre a variedade brasileira, tamén estive a asistir a algunha palestra, nomeadamente a de Xoán Lagares, o profesor galego no Brasil, que deu relativamente pouco unha palestra sobre a cuestión da norma do Brasil, e eu coloquei tamén, aproveitando varias cuestións, porque se podía asistir polo YouTube vía telemática. É claro que as miñas preguntas, obviamente, non eran fáceis de contestar, pois máis ou menos sabemos o que hai, o que acontece con estes temas das normas. Ben, se primeiro colocar unha distinción, porque hai quen se dedica a facer comparativas sen entender o que se pasa, o que acontece realmente, pois entre as diferentes variedades da nosa lingua, temos de pensar, por exemplo, no caso galego, non? Estamos nun caso de sustitución lingüística onde há dúas linguas nun mesmo territorio, onde a lingua que chamamos lingua teito, como dicen xa os estudos de sociolingüística, pois está a substituir a lingua primeira da populación, que é o galego. Entón, que acontece na Galiza? Pois, basicamente, a legislación que supostamente debería axudar o galego a sobreviver, podemos dicelo xa así, esa legislación non se está a cumprir. E diso pois é culpábel a direita española ou galega, se lle quiseren chamar, porque ao final é a mesma cousa. Son españois, aínda que sexan galegos, son xente que olla máis para Madride e para o castellano do que para Galiza e para o galego, é dicer, os seus intereses non están en axudar os veciños nen o que é noso, senón ollar para fora e considerar pois o que temos aquí simples folclore, inutilidade, ou non sei que é o que se pasa pola súa cabeza, mas basicamente é ignorancia, odio, preconceitos que están aí, que habitan dentro deses seres. Tamén me falara un seguidor, non, de que comentase o vídeo da entrevista que saiu a nada tamén no Facebook, onde estaban pois a falar diversas políticas sobre as medidas que se poderían tomar para mellorar a situación do galego, tendo en conta a súa conexión coa lusofonía. Mas iso vai ficar para outra volta. Desta vez quero pararme un bocado máis co tema do Brasil. Esta é a situación do galego. A situación do galego é unha situación onde há moitísimos preconceitos que son fomentados polo goberno, que goberna a direita española,
e que tamén é a culpável de que o galego se escriba en castellano. Para iso só hai que ler os libros de Mario Herrero, por exemplo, os dos que ten, de Ilusión Necesaria, e o que acaba de sair agora mesmo, unha segunda edición, na editora A Través, que podedes ver, Guerra de Grafías, botades unha vista de ollos, enteradesvos un bocado de que vai o tema, avante. Há moito material por aí, se un se molesta, para pois enterarse, saber sobre estes temas. Entón, este é o caso galego. Qual é o problema do Brasil e da variante brasileira? Estamos ante unha sociedade, non há un problema entre dúas linguas, porque as linguas do Brasil prácticamente están desaparecidas, tupi-guaraní e outras linguas que son propiamente do Brasil, foron desaparecendo por presión do portugués, como xa sabemos, é unha situación que, como moitos asinalan, unha cuestión que deriva da situación colonial do Brasil, igual que de outros lugares, que acontece igual co castellano, co inglés e con moitas outras linguas que son derivadas dos antigos imperios, etc. Non vou ir nesa liña, porque non é o interesante nesta situación o que quero falar. O que quero comentar é que no Brasil o que há é moita pobreza e unha situación pois de acceso a recursos moito complicada, de tal forma que, segundo a palestra que ouvindo Xoán Lagares, habría 2/3 da población que non teñen acceso a unha educación boa. Isto que quer dicer? Se partimos da base de que se utilizamos certas palabras, certas formas, temos certos coñecimentos, é pola educación que recebemos. Do mesmo modo que na Galiza podemos utilizar, pois, por pôr un exemplo, a palabra home. Nós utilizamos home. Home tamén se utilizaba en Portugal. Que acontece? Que nas escolas ensinábanlles que era homen, acabado en nasal, mesmo que eles, da súa familia, recebesen a forma home, eles mudaron a homen por causa da educación. A educación é capaz de modificar certas formas de se expresar, certos usos de palabras, etc. É parte, a educación é parte, non é o todo. A educación non o fai todo, há máis cousas. Mas isto é por dar unha idea, isto non o digo eu, isto o viño un profesor da Universidade de Coimbra, Apolinario, que é especialista en literatura comparada, que estivo tamén a falar nunha palestra na Universidade de Coruña, haberá 3 anos ou así, mas ficou na miña mente esa idea de o que fai a escola, o que fai a educación, pode alterar moitas cousas. Entón, que acontece co caso do Brasil? Se estamos a falar de 2/3 da población que non teñen esa educación, e esa educación temos de partir da base de que é unha educación na lingua de Portugal, e a lingua do Brasil non é ben así, non é como a de Portugal, é unha variedade e é diferente a cualquier variedade dentro do Portugal, sendo unha variedade exóxena, é distinta, moito diferente mesmo, xa non só polo caso da colocación pronominal, que é ben coñecida, non? Senón que tamén nos usos do pronome xa do tú e o vosé, neses usos formais e informais, están alterados, non son iguais, o caso de Portugal e o caso galego, que nestes son máis semellantes entre si o caso galego e o portugués, mas no caso brasileiro é diferente, e iso non somente altera o uso de vosé como forma informal e tú como forma formal, que é o contrario ao noso, senón que os verbos que acompañan iso tamén sofren alteracións, non son utilizados da mesma forma. E non só iso, há máis cousas que van mudando e que son diferentes. É questón de porse a ler e pouco a pouco consegues ver esas diferenzas. Primeiro xa, se non estás acostumado
ao leres xa sabes, isto é portugués do Brasil, porque há certas cousas que xa o definen, xa as podes ver. Entón, e eu digo porque mesmo persoas con certo grau de coñecementos, persoas mesmo que teñen carreiras universitarias, mas non especificamente en lingua, eles utilizan certas formas que a propia gramática e as propias normas de Portugal considerarían formas erradas. Entón, que quero dicir con isto todo? Se grande parte da populación brasileira está a utilizar unhas formas non dun xeito individual, senón que xa algo bastante macizo, é dizer, unha grandísima parte da populación utiliza esas formas que son diferentes das que se utilizan en Portugal. Que é o que debemos facer? Que é o que se debería facer? Que é o que debería facer o Brasil con isto? É dicer, non podemos forzar a utilizar formas de Portugal cando eles non utilizan esas formas. Para eles iso é estranxeiro, non é... É dicir, eles compréndeno, mas non é a súa forma de se expresar. Entón, qual é o problema que temos aquí? O problema é algunha xente utilizará unhas formas máis parecido a Portugal e unha grande parte da población non as vai utilizar porque non está dentro do uso común. Entón, a gramática, a normativización, debería de se adaptar a estas tendencias dentro da lingua, que son propias, son evolucións internas da lingua, desa variedade do Brasil. De tal forma que, como tiraba un pouco a dicer o Xoán Lagares, entendín eu, non? Deberíamos de abrir, é dicir, que exista unha permisibilidade, que se lle poida permitir eses usos, porque iso está extendido, son formas que eles utilizan, e non consideralo errado, mas unha segunda forma de como se pode utilizar. É dicir, iso non deixaría de ser o mesmo que elaborarmos unha norma pois pro galego, como fixo Estraviso, o señor Estraviso, o lexicógrafo, se asistimos, se vamos a internet, buscamos o dicionario Estravís da lingua, veremos, conxugando cualquier verbo, temos forma de Portugal, forma da Galiza. De tal forma que nós temos, xa sabemos, en Portugal utilízase isto, na Galiza utilízase isto, son dúas variedades da mesma lingua. Acabouse, temos constancia disto, permitirmos escrever cualquiera destas dúas formas é correcto. É dicir, ficaría a escolla de cada individuo utilizarmos unha forma ou outra. Arranxado o problema, totalmente. Questón do Brasil, pois sería abrir como unha segunda posibilidade, que en Portugal se utiliza deste xeito, no Brasil, macizamente, xa non se utiliza dese xeito, utilízase desta outra forma, permitir esta e esta. Esas son as dúas posibilidades. Direi máis aínda. Deberíamos de ter aberto un abano grande de posibilidades que sería Brasil, Portugal, Galiza, e ver tamén se no resto de países que falan variedades da nosa lingua se utilizan formas diferentes e vermos esas variedades e entón permitir pois cualquier delas, todas esas variedades deberían ser permitidas porque son macizamente utilizadas polos individuos en cada unha destas zonas, mas permitir tamén utilizar as outras formas das outras variedades, porque non son incorrectas, son formas de variedades da nosa lingua tamén. Entón, porque senón estaremos ante o mesmo problema, e o problema, por exemplo, da tentativa do acordo, o famoso acordo ortográfico, o acordo de 90, que tenta que todo o mundo utiliza as mesmas formas. Entón, acabamos dando en problemas como, pois, moitos portugueses están a queixar porque non é o mesmo óptico que óptico. E cousas do tipo. Non é o mesmo o ollo que o ouvido. Se no Brasil non há esa diferenza a hora de falar, si há esa diferenza en Portugal,
pois deberíase manter esa diferenza en Portugal, que coincide coa Galiza na maioría dos casos. Entón, a miña posición, a miña idea é o que estou a comentar. Deberíamos de ter certa permisibilidade, certa posibilidade de nos movermos entre as variedades da nosa lingua sen impor nada ás outras variedades. É dicer, ter unha liberdade de movimento e non tentar que todo teña de ir polo camiño de un especificamente ou ter de criar especificamente un consenso para que todo o mundo utilice determinadas formas, digamos. Porque ao final eu estou a me comunicar coa xente do Brasil e a xente do Brasil non ten problemas en comprender o que eu estou a falar. E falo coa xente de Portugal e tamén non teñen problema, en xeral. Que acontece? Se non temos comunicación entre nós, iso complica todo, atrapalla, porque falta costume. E ao final o costume de ouvir é o que realmente nos vai permitir, no caso galego, mantermos viva a nosa lingua xa, para comezar, porque sen un contacto co resto de variedades da nosa lingua, a xente, por preconceptos lingüísticos e demais, tende a utilizar o castellano porque é o único que se normaliza desde o ensino, desde a televisión, desde toda parte. É o único que se utiliza normal, que ten un uso normal. O galego non ten un uso normal, porque non se utiliza en todos os rexistros, non se utiliza en todos os contextos. Nen sequer se ten unha conciencia lingüística de dicer estou a falar dunha forma absolutamente errada e errática, utilizando buenos cada 2 segundos, peros buenos, e cousas do tipo, como facían algúns políticos nunha entrevista bastante recente do Portal Galego da Lingua. Ese vai ser outro vídeo que vou ter de facer, que por petizón de outro seguidor, mas iso vou non facer a posteriori, e ademais vou comentar tamén, e poderemos ver con claridade o que acontece coas políticas lingüísticas do Partido Popular, e non só, veremos tamén dos seus homólogos con outras siglas diferentes. Mas pronto, non quero facer moito máis longo este vídeo. A idea que quería colocar é a idea de que non todos temos de seguir un camiño estricto, serio, inamovível, de todo ten de ser así, senón termos a consciencia de que existen variedades, respeitar esas variedades e permitir esas variedades dentro da norma. Non é algo, por así dicelo, imposible. É dicer, non estou a pedir, nen estou a pensar en que se permitan, pois, unha variedade, pois, hai moitísimas variedades de galego, moitísimas variedades, temos varios blocos lingüísticos, dentro de cada bloco hai unhas características, etc. Non digo iso, non digo que cada un escreva como é a variante da súa zona específica, non digo iso, mas variedades por países, unha variedade para Galiza, unha variedade para Portugal, unha variedade para o Brasil, en conexión entre elas, que nos permitan unha comunicación que permitan as outras variedades ter coñecimento de sí, é dicer, coñecermos todas as variedades, facilitando a nosa comunicación, e ao mesmo tempo deixando unha certa liberdade a eses individuos de se sentiren confortáveis utilizando a súa lingua do seu lugar, do Brasil, da Galiza ou de Portugal. Nen brasileiros a tentar falar variedade de Portugal, nen Portugal a tentar falar variedade portugués do Brasil, nen galegos a tentar falar variedades de outros lugares. Se temos ese costume de nos ouvirmos, poderemos comunicarnos perfeitamente, non teremos problema ningún. E máis, a comunicación e o fluir entre nós, no caso galego, máis do que necesaria para non desaparecer. Nos outros casos, pois xa estamos a ver, aínda que há, pois en Portugal há persoas que se queixan porque
parece ser que algunhas formas brasileiras comezan a callar na sociedade e utilizan pois formas como papai ou mamai, que para min iso é unha estupidez, é dicer, que problema hai? É unha palabra super galega, portuguesa, brasileira, papai e mamai. Preocuparíame máis que eses mesmos portugueses non se preocupan en estar lanchando ou facendo cousas extrañas, pegando palabras do inglés para se faceren os modernos, cando aquí merendamos de toda a vida. E nós, os galegos, tamén utilizamos, e as galegas, papai e mamai, igual que se utilizan no Brasil, papai e mamai, e non ten nada de mal, é unha variedade plenamente galaico-portuguesa, e non ten problema. Entón, deixemos de buscar problemas onde non os há, e centrémonos en cuidar da nosa lingua. E cuidar da nosa lingua implica tamén empatizar co resto de utentes da lingua, e non ollar para o cu só, senón ollar para todos. Todos temos problemas. Uns queren unhas cousas, outros queren outras, mas se falamos, se nos comunicamos, se nos comunicarmos entre nós, pois os problemas non serán tan así, tan grandes, e poderemos pois axudarnos entre nós, que ao final é o que conta. Outros países non teñen tanto problema, mas parece ser que os galegos e as galegas somos problemáticos, sexa na Galiza, sexan os que agora xa son portugueses ou os que agora pois, son brasileiros e brasileiras. Parece que sempre estamos a brigar. E, por tanto, deixo aquí estas consideracións. Non sei o que pensaredes vos de todo isto. Estarei atento aos comentarios, como sempre, e tentarei ir sacando tamén de vez en cando algún vídeo de reflexión, de pensarmos sobre a lingua, porque no caso galego é moito necesario, nos outros casos tamén é necesario. E nada máis, un grande abrazo, vémonos no próximo capítulo.